Estaba cargadísimo o ambiente, tío. Viste canta xente había? Buah, pero viches a Ana e María? Como iban, nen? Xa, non se tiñan nin de pé. Están desfasadas, Buah, pois Ana... Ainda está boa, María aínda ten a base, Va, volvemos nos arrimamos. Tío, es moito, Tío, non queda nada de noite. Me vas dicir que vas desaproveitar a oportunidade. Tes razón, que estas muñán non se acordan de nada. Home, e logo... Fotito e ao grupo. Sí, ou non? señor. Sóache. A violencia contra as mulleres ten moitas formas. Esta só é unha máis.